Bueno, Carlos, quería que nos comentaras, bueno, que vai pasar agora como voceiro parlamentario, porque as teses aprobadas imposibilitan que sexas líder dunha corrente e a mesma vez voceiro parlamentario, non? Bueno, eu sen facer ningún suizo de intencións acerca de por que se introduciu esta emenda, porque foi aceptada pola maioría, eu dixen na Asamblea, eu manteño, que eu sigo apostando polo Bloque Nacionalista Galego, que, por tanto, as teses que se aprobaron son as miñas, non eran as que eu presentei, pero unha vez que se aprobaron maioritariamente na Asamblea son as miñas. Eu sei que as teses imposibilitan que se poda ser portavoz parlamentario e ao mesmo tempo portavoz dunha corrente. Eu son o portavoz e o coordenador xeral de Mais Galiza e desde logo penso seguilo sendo. Se a executiva entende que é incompatible ser portavoz e coordenador xeral de Mais Galiza con ser o portavoz parlamentario, eu xa lle dixen a Guillermo, o meu posto está a disposición, a decisión terá que tomala a executiva e sobre todo en concreto a maioría. Claro, porque unha opción é que esa emenda agora aprobada pola Asamblea, polo tanto polos 4.600 en teoría militantes que estuveron na Asamblea fose cambiada, o cal é imposible. Eu creo que, a ver, eu non aceptaría que unha norma que eu xa considero como miña fose excepcionada, que se fixese ninguna excepción para a miña persoa. Eu creo que iso non o podo aceptar para ninguén e non o vou aceptar nin pedir para min. Por tanto, xa digo, por respecto ao Bloque Nacionalista Galego, por respecto ao portavoz nacional, non vou anunciar nada, a decisión está aí, o meu cargo está aí, quedei con el en que a decisión se tomaría na próxima executiva, haberá que tomala, pero xa digo, a norma está clara e penso que as normas son para todos. Entre todos, o primeiro de todos para min. Entre voceiro e líder de Mais Galiza? Eu creo que agora débome a Mais Galiza, que me debo a esas máis de 2.000 persoas, eses 2.000 militantes do Bloque Nacionalista Galego, que esta fin de semana apostaron por un nacionalismo aberto, por un nacionalismo democrático, por un nacionalismo que teña claramente unha vocación maioritaria e que se xa útil para Galiza.